gasolinera esta lleva 4 o 5 años y se ve que tienen un cierto movimiento y se le ve coches potentes y bueno, parece ser que sí, que mueven. Sí. Por el movimiento que tienen de coches, tienen un volumen muy grande de coches y se ve que sí, son rumanos y parece que no hay papeles y bueno, no sé qué problemas hay con los coches. Ya te digo, aquí hay movimiento tremendo, está la policía aquí cada 2x3, no sé cómo va a acabar esto. Esta mañá houbo máis movimento policial en Teo e Padrón en relación con esa operación na que presuntamente se investigan irregularidades e delitos fiscais na compra-venda de coches de luxo. Axentes da Garda Civil estiveron inspeccionando varios vehículos en distintos puntos antes do seu traslado a dependencias xudiciais. Os presuntos responsables da trama serían un grupo de romaneses. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste martes 10 de febreiro. Os efectos das chuvias notáronse primeiro nas enchentes dos ríos e agora nos afundimentos e desprendementos ao rebrandecerse o terreo. Polo de agora non causaron danos persoais, pero sí molestias importantes, como os rodeos de ata unha hora a que obriga o desprendemento desta estrada en Cervantes, na provincia de Lugo. Hoxe tamén tomamos imaxes semellantes en puntos tan dispares como Boborás, na provincia de Ourense, ou Nigrán e Gondomar, na de Pontevedra. Casi levou parte da mitad da calzada e o terreno ablandou pola parte de abaixo, como vai ablandando todo, marchou e nada máis. Houve moitos desprendimentos, isto non se dá andado, ben vedes como traballan. O que nos está pasando, bueno, son cousas como as que temos ás nosas espaldas, que está habendo corrementos de terra bastante grandes, con que nos arrastran troncos, maleza e demais, incluída terra e auga. En Santiago foi a rotura dunha tubaxa que provocou problemas importantes esta mañá. Anegáronse un garaxe e algúns comercios situados en pleno centro da capital galega, obrigando a intervir os bombeiros. Nalgún dos negocios afectados non puideron traballar con normalidade. Un veciño ás 7 de mañán que estaba pasando co can e díxome que estaba salindo agua pola porta. E se eu abrín a verxa e saliu como un torrente de agua, había sobre 3-4 dedos de agua na tenda. De hecho, non se podía cascantar, embollabas. Un home de idade avanzada foi atopado morto na súa casa no concello de Valga. O falecido vivía só. Foron os veciños os que deron a voz de alarma tras pasar varios días sen velo. As primeiras investigacións apuntan a un aporte natural, xa que non se atoparon sinais de violencia no domicilio. E arrancou a campaña do ourizo de mar en Aguiño, no concello de Ribeira, unha especie que durante os últimos anos se converteu nun dos principais produtos da lonxa local e doutras da contorna. No primeiro día desta campaña, os prezos pasaron dos 22 euros o kilo, superando con moito as expectativas. Escoiten. Estivemos mirando outras cofradías, principalmente cofradías do Principado e do Principado de Asturias, que foron a pé, estuve valendo rondando os 20 euros o kilo. E nós non contamos que nos vale se cadra tanto, pero bueno, esperamos que este por riba dos 15 euros, son as expectativas que levamos. Primeira parada do Galicia Noticias de hoxe na provincia de Lugo. Varios núcleos de poboación do concello de Cervantes permanecen illados tras o derrubamento dunha estrada. O corte da vía obriga aos veciños a dar rodeos de ata máis dunha hora e hai familias que teñen que cruzar a pé o tramo afectado para poder acceder ao transporte escolar. Un desprendemento de terra deixou cortada a estrada que une San Martiño de Ribeira con Vilaquinte, en Cervantes. A vía, que se derrubou entre Vilavera e Quindous, une distintos núcleos de poboación con San Román, polo que agora a veciñanza ten que dar un rodeo duns 40 kilómetros para chegar ata a capital do concello. Nos para ir ao centro médico mesmo temos que desplazarnos 40 kilómetros. Temos que ir por Navia e ir a Ilín. E fai falta o servicio este. A maiores media hora máis. Media hora temola desde aquí ao centro médico, por exemplo. E vindo por Navia temos outra media hora larga máis a maiores. E encima unha carretera moi mala, que hai unha carretera moi estreita e mala. Casi levou parte da mitad da calzada e o terreno ablandou pola parte de abaixo, como vai ablandando todo, marchou e nada máis, non hai moito máis que explicar porque os temporales son
duros un tras outro, moita caída de auga, unha montaña moi grande arriba, e aparte de que arriba nesta montaña neva o seguido, e o deshielo destes días se baixa moita auga e termina facéndonos estas cousas. O corte da estrada afecta tamén o transporte escolar. Mentres non se soluciona o problema, as familias deben cruzar a pé o lugar onde se produciu a derruba, unha manobra supervisada por operarios da Deputación de Lugo. O transporte escolar chegaría a este punto, giraría sin que estuveran os nenos dentro do coche, e os pais son 2 nenos aquí do pueblo de Villaver, máis unha nena tamén do pueblo de Villarnovo, que acercan os seus pais aquí, e pasan andando, e aquí recolles o taxi para o transporte escolar e levas ao colegio. Pola tarde vais a facer o mismo. Tivemos que traelos andando, porque como está aquí a carretera cortada, pois non se pode pasar. Hai outra nena aquí no outro pueblo ao lado, que ahora mismo ten que traer os pais ao transporte. Entón, a ver se puderan cuanto antes, pois arreglar isto. Non foi o único desprendemento provocado polas intensas chuvias nos Ancares, pero sí o máis grave rexistrado ata o momento. Xa ven como estas semanas de chuvias intensas comezan a facer estragos nas infraestructuras con desprendementos e afundimentos en moitos puntos, algúns deles na provincia de Ourense. Laura. Sí, aquí, por exemplo, no concello de Boborás son varias as estradas afectadas polas últimas chuvias. Esta que comunica Xurenzás cos Diestros leva días cortadas porque parte do monte veuse por riba da estrada. Situacións similares hai tamén noutras aldeas como Salón ou Linariños. E non só aquí, tamén no concello de Berea, a Nacional 540 na recta de Gontán perdeu parte do recheo do Firme. Na cidade de Ourense, a chuvia derrubou o muro dunha vivenda no atrio da igrexa da Trindade. O vento, que a chuvia, a meteoroloxía non dá descanso dende semanas. Aquí en Boborás a auga semella que xa non ten por onde saír e os desperfectos vanse sucedendo. O que nos está pasando, bueno, son cousas como as que temos a nosas espaldas, que está habendo corrementos de terra bastante grandes, con que nos arrastran troncos, maleza e demais, incluída a terra e a auga, que nos fan é obstaculizar e cortar as vías ata onde nos podemos chegar, e hai que traballar con maquinaria pesada para podelas limpar. Algunhas das afectadas son estradas secundarias moi utilizadas polos veciños. Contan que polo de agora non teñen capacidade para despexalas todas, así que non queda outra que agardar ata que pare. E o caso de aldeas como Sobredo, Salón, Linariños ou Xurenzás, por exemplo, non quedan incomunicadas, pero o rodeo é inevitable. Choveu moito, están as carreteras perdidas, eso, todas cheas de folla, cheas de buratos, que houve moitos desprendimientos. Isto non se dá andado. Ben vedes como traballan. Ti que faz normalmente? Eu reparto pescado aquí por estes pueblos. E como está a cousa? Moi mal. Non sale a xente, co este tempo non sale a xente a comprar. Tampouco hai mercancía para vender. Deste xeito quedou a Estrada Nacional 540 no concello de Berea, na coñecida como recta de Gontán, onde a auga levou boa parte do recheo do Firme. E na cidade de Ourense a chuvia provocou esta desfeita no adrio da igrexa da Trindade. Na madrugada do venres pasado sorprendeunos que o muro desa casa e que o contra o adro da igrexa, contra o xardín, como se pode ver. Imaginámonos que foi froito do temporal destes días e da auga, e enseguida viñeron xa os responsables tanto do concello como da policía local para precintar a zona. Aquí de momento non ha entrado gente ninguna adentro porque por lo que pueda pasar. Ahora que esto, por aquí que va a seguir cayendo, sí, porque tardará un mes, tardará dos, como siga lloviendo así cae todo. Polo de agora non queda outra que seguir mirando o ceo porque as previsións din que aínda quedan días de chuvia por diante. Como dicimos, imaxes como estas esténdense por toda Galicia estes días. 2 exemplos máis atopámbolos na contorna de Vigo. A estrada que bordea o Monte Lourido en Nigrán está afectada por ese desprendemento de terras. Tamén na AG57 houbo que cortar os 2 carrís de circulación en sentido Baiona no quilómetro 16 en Gondomar por outro desprendemento, por fortuna sen danos persoais. A deste martes está a ser de novo unha nova xornada marcada pola chuvia, un dos puntos máis afectados é o interior da provincia de Pontevedra. Andrea, contanos.
Sí, efectivamente, temos activado un aviso laranxa por chuvias, o que obrigou a cancelar as actividades no exterior nos centros educativos de 16 concellos do interior da provincia de Pontevedra. Un deles é, por exemplo, aquí en Cuntis. En canto ao fluvial, tamén temos activado o plan inungal para controlar o caudal dos ríos que se está elevando por esas intensas chuvias. Un deses ríos que está sendo controlado é este río Gallo, son 13 en total na provincia de Pontevedra. Tamén están baixo control agora mesmo o Lérez, o Maceiras e o Miñor. Polo tanto, moita precaución, sobre todo nas estradas, porque Galicia vai estar marcada por ese tren de borrascas que nos deixa importantes acumulacións de chuvia. Aquí, en Cuntis, hoxe marcouse un valor extremo, segundo Meteo Galicia, a arestora xa son máis de 50 litros por metro cadrado. A ver se para de chover, porque andan os ríos todos fora. En Cuntis van a afogar, a oímos. Xa fai 10 anos que non recordo unha enchenda así, Sí, a verdade que sí. Estamos preparados para isto, Sí. O río creo que non ten peligro. Nada, isto é normal, do inverno. Este inverno é un pouco duro. Un montón de días. A ver, non sei o que... Cando parará? A ver, habrá de preguntar ao de arriba, non sei. Levámoslo tremendo, E máis, o que máis nos mata é a humedade que temos. Eso é horroroso. Por do resto, pois mira, hai no que levar con paciencia. Non como ao sur que están. Esta mañá volveu a haber moito movimento en relación cunha suposta trama de compra e venda de coches de luxo en que se poderían estar cometendo irregularidades e delictos fiscais. Hoxe a Garda Civil inspeccionou varios vehículos en Teo e Padrón antes de trasladalos a dependencias xudiciais. Asiña lles contamos máis aquí no Galicia Noticias. A fronte que está a atravesar Galicia deixa unha situación moi complicada no mar. Hai activado un aviso laranxa por ondas que poden superar os 5 metros na Costa da Morte e no litoral noroeste da provincia da Coruña. Nas Rías Baixas hai aviso amarelo por ondas entre 4 e 5 metros. Na Mariña e na costa noroeste da Coruña tamén se activou o aviso amarelo por vento do suroeste forza 7. Precisamente as malas condicións do mar impiden o rescate do pesqueiro Itoiz con base en Muxía, que ontes escorou e foi preciso evacuar os 7 tripulantes fronte á costa de Cedeira. O patrón ordenou a evacuación a unha balsa salvavidas, logo recolleunos o pesqueiro Abra de Muxía, que estaba pola zona, e dali foron trasladados ao aeroporto da Coruña polo Limer 402. A embarcación segue a deriva. Salvamento Marítimo mantén a zona o buque María Pita. Salvamento emitiu un aviso a navegantes para evitar colesións. O armador do Itoiz, o alcalde de Muxía, ten que presentar un plan de salvamento á Capitanía Marítima de Ferrol e executarase en canto as condicións meteorolóxicas o permitan. Tras case un mes paralizada polo mal tempo, en Aguiño arrancou a campaña do ourizo de mar, unha especie que durante os últimos anos se converteu nun dos principais produtos da lonxa local e doutras da contorna. No primeiro día de campaña, os prezos superaron os 22 euros o quilo. Ata 31 embarcacións partiron esta mañá dende o Peirao de Aguiño para recoller ourizo nun primeiro día de campaña que se atrasou case un mes respecto á data prevista por mor do temporal. Cunha capa de néboa sobre o mar e ondas próximas aos 3 metros nas zonas de traballo, os recolectores chegaron á lonxa ao mediodía tras unha xornada complicada. O sea, moi difícil porque non se vía, as aguas moi escuras, moito mal tempo, e non vías, entón non sabes como vai a empezar a campaña. Reanudamos a campaña hoxe, esa non iremos máis, esta semana non entre outra borrasca, a ver que nombre lle poñen. Ante a previsión de que o mal tempo continúe, membros da frota de Aguiño non prevén volver a saír ao mar, polo menos ata principios da vindeira semana. Con todo, dende a Confraría de Pescadores agardan que a meteoroloxía vaya mellor e a tempada siga a liña ascendente do ourizo nos últimos anos. Era unha especie que, aquí non era unha especie dominante nos que nos daba o maior incremento económico era o percebe, a máis a meixa, e, cando o ourizo empezou a coller o valor, si foi unha especie que nos axudou moito, porque estivemos sacando, temos un plan conxunto co Cofradía de Ribeira, e estábamos por riba das 100 toneladas, temos checado a sacar por campaña. Especialmente na comarca do Barbanza, a especie converteuse nunha das variantes estrela durante os últimos anos. Cada vez máis cobizado, as primeiras estimacións son de que a cotización vai en aumento respecto á última campaña. Estivemos mirando outros cofradías, principalmente cofradías do Principado e do Principado de Asturias,
que foron a pé, estou valendo rondando os 20 euros o quilo. E nós non contamos que nos vale se cadra tanto, pero bueno, esperamos que este por riba dos 15 euros, son as expectativas que levamos. Con todo, os resultados dependerán da evolución da meteoroloxía, pola que hoxe únicamente traballaron algo máis da metade dos barcos da confraría. Conviven a diario con filtracións de auga e outros danos nas súas casas. E o pesadelo dos veciños dun inmoble vigués que mercaron as súas vivendas a Sareb eran novas e aparentemente estaban en bo estado, pero pronto comezaron a aparecer desperfectos, séntense enganados e piden solucións. Alfonso está farto de loitar contra os danos da súa vivenda. Mercoulla a Sareb aparentemente en perfectas condicións, pero cando entrou a vivir nela, comezaron os problemas. Este edificio quedou sin rematar nos anos da crise. Pasou a manda Sareb, adquirina e tal, e despois de escriturala, as primeiras veces que veño aquí me topei con que me estaba entrando agua pola ventana do dormitorio. Foi só o principio da complicada situación que viven varios veciños deste inmoble vigués situado na confluencia das rúas Aragón e Bailén. Non é que sea humidades, é que hai filtracións de agua. E filtracións de auga porque, de feito, se ve claramente que hai impermeabilizacións que hai na parte de arriba do edificio que están en mal estado de moitos anos de desuso e entregaron o edificio sin arranchar e sin acondicionar eso. A Sareb non lles dá solución, séntense enganados e estafados. Me sinto enganado porque comprar algo novo é que che veña, é como se mercas un coche de fábrica e che verte aceite, non sei que, e o fabricante non se fai cargo, o sea, é surrealista isto. E agora se escudan en que iso é unha zona comunitaria e que o ten que arreglar a comunidade. Por suposto que sí, que o tería que arreglar a comunidade se leváramos aquí 10 anos, pero se ti entregas unha vivenda nova, o lóxico é que che entreguen as cousas en perfectas condicións. Non temos a quen recurrir porque encima é un ente público que mandas un email que contestan cando, por exemplo, o último email que enviei foi fai hoxe unha semana, estou esperando resposta. Na vida pasanlle moitas cousas e cando pode chegar a mercar unha vivenda que non costou pouco, porque nós aquí mercamos a precios de mercado, pois evidentemente eu non podo vivir con auga entrándome polo dormitorio, polo salón, é dicir. E si sen solución se alertan de que algunhas vivendas do inmoble que o goberno pretende destinar a alugueiros accesibles sofren inundacións que tamén afectan aos seus fogares. En Santiago, o estourido dunha tubaxe causou asolagamentos nun garaxe e varios negocios situados no centro da cidade esta mañá. Para deter a fuga, que únicamente deixou danos materiais, foi precisa a intervención dos bombeiros. Este foi o momento do estourido da tubaxe de abastecemento xeral de auga no número 36 da Rúa Xeral Pardiñas de Santiago. A avaría causou unha importante fuga que perforou o teito do garaxe e cubriu de auga parte da súa superficie. Hoy por la mañana pues no había agua en el piso y ya bajó mi marido y estaba todo reventado. Os residentes do inmoble percatáronse da incidencia cando a subministración da auga cesou contra as 7 desta mañá nas súas vivendas. Anteriormente notaran a presenza de goteiras no teito do aparcadoiro do edificio polas que a instalación pasaron unha revisión na que non se detectaron danos significativos. El domingo nos avisó un vecino que estaba cayendo agua y llamamos al seguro de la comunidad y vinieron y en principio no le dieron importancia. Ayer haciendo gestiones, pero no sabían de dónde era y no le vieron que fuese problemático. Tras lo acontecido, desprazáronse até o lugar a policía local e os bombeiros, que a súa chegada procederon ao peche da fuga. La rotura fue entre la cometida exterior y el cuarto de contadores antes de la llave general, entonces lo que se hizo fue cortar la cometida exterior y ya paró la fuga. El agua que se vertió en el garaje pues no hubo problema porque tenía desagüe, no ocasionó más daños que un falso techo. O incidente saldouse únicamente con danos materiais. Ademais do garaxe tamén afectou aos dous negocios situados nos baixos comerciais colindantes. Pois eu abrín a verxa e saliu como un torrente de agua, había sobre 3-4 dedos de agua na tenda. De hecho, non se podía casi andar. Polo que vexo aos muebles, depois habrá que hacer unha valoración se hai algunha cousa máis mollada ou non, pero en principio a roupa parece que non, pero os muebles sí, os muebles están bastante afectados. Entre os comercios afectados, un puido abrir con normalidade ao longo da mañá, mentres que o restante precisou labores de limpeza por mor do asolagamento que lle impediron operar durante as primeiras horas do día. O tempo chuvioso e o ceo gris están en gran parte das conversas estes días. Xa non lembramos o que é o sol. Ben, pois saiban que a falta de luz solar pode baixarnos os niveis de vitamina D, fundamental para o noso ánimo e a nosa saúde.
De seguida vemos como nos afecta a súa carencia no día a día. Será aquí, no Galicia Noticias. Necesito sol. Sabarte ahora en época de exámenes, pues mal, porque pois queres o sol para estudar mellor e tal. Moito, sobre todo pola vitamina D, que non temos ningunha. O mal tempo continuado causa perdas en determinados sectores, pero hai outros que se ven beneficiados. Cales, por exemplo, Reyes? Pois, por exemplo, o taxi nestes días de chuvia son moitas as persoas que acoden ás paradas ou mesmo que chaman a estes profesionais para que as vayan buscar á porta da casa e evitar así unha máis que probable molladura. Tamén as tendas de electrodomésticos. A humidade que hai nesta época obrigou a moitos fogares a buscar solucións rápidas que as atoparon nos deshumidificadores e tamén nos radiadores eléctricos. E por poñer outros dous exemplos están as lavanderías industriais que ofrecen os seus servizos específicos, como poden ser as secadoras e tamén os talleres mecánicos. Os continuos días de chuvia convertéronse nunha oportunidade para distintos negocios que están a ver como soben os seus ingresos. Un dos máis beneficiados, o transporte público. Hai máis demanda de taxi, notase de luns a venres, pero depois, en cambio, por a noite, notase que sale menos xente tamén o fin de semana. Será porque non se quere mojar ou porque hai máis tráfico e saben que van a llegar, se cogen el coche a lo mejor van a llegar máis tarde porque hai máis afluencia de tráfico. Los buses se nota muchísimo que últimamente están súper llenos. Eu que traballo indo a domicilio, está tocho de taxis e o bus cada vez un poquinho menos porque hai máis atascos e o taxis é verdade que se van metendo un poquinho máis pola cidade. Igual haces 3-4 servicios máis en lo que son en horas puntas. Tamén os talleres mecánicos, porque ben é sabido que o risco de accidentes aumenta cando as estradas están molladas. Sobre todo o que están pedindo é un neumático que vaya ben en chuvia, con neve, co tema dos temporales e todo, estáse notando bastante máis. Calculo máis ou menos sobre un 15, un 20% máis do habitual, que xa é habitual nestas fechas, vamos. E a xente colleulle máis medo, sobre todo máis medo. Non queren quedar tirados na carretera. Incremento de vendas tamén nas tendas de electrodomésticos. Ahora este mes, sobre todo, deshumidificador. Por el tema de, llevamos un mes y medio que no para de llover. Entonces, ahí hay que ayudar. Este año el tema de calefacción, bueno, nos queda solo lo expuesto. O sea, llevamos reponiendo 2-3 semanas, tanto una cosa como otra. É unha das solucións para evitar o mofo e os malos cheiros, pero hai tamén quen busca solucións para, por exemplo, non ter a roupa días e días nos tendais dentro da casa. Recurro a estas máquinas que teñen grande capacidade, en moi poquinho tempo son capaces de secar moita cantidade de roupa. Con todo, as chuvias persistentes que estamos a sufrir non sempre benefician a todos os sectores. A hostalaría ou o turismo poden resultar danados. Había 30 anos que non tiñamos tan poucas horas de sol. A luz natural é fundamental para obternos a vitamina D. Sen ela, estamos máis cansos, máis desanimados e tamén nos afecta aos osos. Podemos obtela do peixe, pero seguro que están de acordo en que non hai nada como a caloriña do sol. Miren que contentos van, sen paraugas, sentindo a caloriña do sol. Estas imaxes son dun anticiclón que houbo en outubro. Non sabía a xente a que lles esperaba no inverno. Aquí en Galicia estamos acostumbrados, pero claro, falta de sol hai. Sabarte ahora en época de exámenes, pues mal, porque pois queres o sol para estudar mellor e tal. Necesito sol. Sobre todo pola vitamina D, que non temos ningunha. A zona que recibiu máis precipitacións e máis días de ceos cubertos foi o que son as comarcas atlánticas. Tamén o interior de Pontevedra, aí os ceos estiveron nubrados durante gran parte dos días que levamos deste mes. Os efectos son ben coñecidos porque uns máis ca outros, pero coa ausencia de sol e de vitamina D, o corpo resíntese. A vitamina D compórtase como unha hormona. Entón, influye moitísimo na metabolismo do calcio e do fósforo, prevén a osteoporosis, influye moito na saúde muscular, co cal prevén a fatiga, influye moito no noso cerebro. Maiormente notámonos máis apagados, ¿no? máis tristes. Mellor en que un non está como tan activo, tan enérxico, tan, non sei, alegre. Estás máis cansado,
un pouco máis apagado, quizás. Vitamina D é unha vitamina liposoluble, eso quere decir que está na grasa. Entón, está nas grasas dos peixes, do aceite de fígado de bacalao e nos peixes que sexan pequenos. E xa non é só o efecto que ten a falta de vitamina D, tamén nos afecta emocionalmente a falta de plans ao aire libre. Cando ven o verano, carallo, levamos así, quería ir para Puebla este fin de semana e non hai posibilidade, amigo. Porque por moi galegos que sexamos e estemos afeitos a chuvia, os datos de horas de sol dannos a razón e ata o dito de que nunca choveu que non escampara, parece que xa nos vai parecendo pouco crible. Os servizos de emerxencia atoparon morto no seu domicilio de Valga un home de 90 anos. Deran a voz de alarma aos veciños que levaban días sen saber del nin ver movimento na casa. As campas da igrexa de Sete Corros en Valga tocan a defunto. É por Manuel, un veciño da parroquia que atoparon morto na casa a poucos metros de aquí. Na veciñanza non saben calcular canto levaban sen velo, hai quen fala de semanas, pero co tempo como está, nun principio non se lles fixo raro. Foron pasando os días e, finalmente, alguén deu aviso para que viñeran mirar do home. Recibimos unha chamada do 112 indicándonos a necesidade de abrir unha vivenda no concello de Valga para poder acceder ao persoal sanitario porque levaban uns días sin saber de unha persoa inquilina da vivenda. Chegamos á zona, procedemos a abrir a vivenda e facilitar o acceso a persoal sanitario e a Garda Civil. Pero ao abrir a porta da casa, os sanitarios só puideron certificar a morte do home. O grupo de emerxencias de Padrón fixo as medicións protocolarias na vivenda, pero todo estaba correcto. Por protocolo nestes casos, sempre que accedemos a vivendas e a instalacións de gas, pois facemos unha medición de gases por si resultara que houbera algún problema na instalación. Neste caso foi negativa. Tampouco había signo ningún de violencia, así que o falecemento certificouse como causa natural, sen necesidade de realizar autopsia. Manuel tiña 89 anos e contan que vivía só nesta casa de Sete Corros en Valga. Novo caso de maltrato animal en Galicia, a Garda Civil detivo 2 persoas en Crendes, Abegondo. Axentes do Seprona localizaron nun inmoble 5 animais mortos en estado de descomposición. Canda eles había outros 5 vivos, pero en condicións hixiénicas e sanitarias deplorables. A Garda Civil informou a Medio Rural que retirou os animais mortos do lugar e custodiou o resto. Os arrestados impútanselles delictos de maltrato e abandono animal, así como contra a saúde pública. Esta mañá continuou o movimento policial vencellado a ese operativo entre Teo e Padrón, supostamente por irregularidades e delitos fiscais na compravenda de coches de luxo. Nuria, que se vai sabendo deste operativo? O que sabemos ata o momento, Raúl, é que continúa desta hora os rexistros. Rexistro, por exemplo, aquí nesta nave que ven ás miñas costas, no lugar de Angueira de Suso, moi cerca da Picaraña, ao pé da Nacional 550, unha nave onde se gardan aínda vehículos de luxo. Tamén rexistros de maneira simultánea durante toda esta mañá noutro vehículo das mesmas persoas, dos mesmos propietarios que se dedica tamén á compra-venda de coches usados. Nese lugar podemos ver como os axentes rexistraban varios vehículos ao longo da mañá, retiraban algúns deles para poñelos baixo custodia xudicial. Aínda que o segredo das actuacións está decretado, vaise sabendo que esta trama de compra-venda de vehículos usados tería relación presuntamente cunha trama de branqueo de capitais e de evasión fiscal. Algúns deses coches, sobre todo coches de alta gama, serían adquiridos en Europa do Leste. Lembramos que hai 3 persoas detidas no marco desta operación, en un arresto domiciliario executado onte en Teo. Non se descarta que poida haber máis detencións, xa que a operación continúa aberta. O cartel está ben á vista. Mercedes de 99.000 euros e non é o coche máis caro que teñen no negocio. Levaban nesta nave ao pé de Nacional que vai de Santiago a Padrón apenas unha semana. Allí tenían los coches de alta gama. Sí. Empezaron ahora este mes, en febrero. Vinieron para allí. E está la policía allí, e está, bueno, reventaron la puerta. Aquí leva unha semana, teñen un negocio abaixo de venta de coches, e agora puxeron aquí coches de alta gama. No outro, na esplanada que está ao pé da Resol na mesma estrada, levaban anos, porque esta xente leva tempo na compravenda de coches. Allí na esplanada de Repsol tienen tamén coches de importación. No sector coñécenos, teñen relacións, compran en concesionarios da zona, pero polo que sexa, a xente tenlles medo. Gente complicada, son rumanos e
y parece que no hay papeles y bueno, no sé qué problemas hay con los coches. Ya te digo, aquí hay movimiento tremendo, está la policía aquí cada 2x3, no sé cómo va a acabar esto. Últimamente tamén se vían matrículas de fora, coméntase que de países do leste, incluso da propia Romanía. Quizáis aí está a clave da operación, supostamente por delitos fiscais, por posible evasión de impostos. E aí hai coches de alta gama, matrículas españolas, e hai un par deles, creo que, con matrícula estranxeira. O operativo comezou onte. A primeira hora, contra as 6 da mañá, entraron no chalé adosado no que vivían de alugueiro en Teo dende habera un ano. Non se relacionaban cos veciños, pero tampouco deron nunca que falar, salvo polos coches. Os mismos coches que teñen aí usábanos eles para moverse, sí. Porsches, Audis, había coches de máis de 100.000 euros. Chavales jóvenes. Do chale saíron 3 detidos, parece que 2 homes e unha muller, pero na casa hoxe puidemos ver movimento alo menos doutro home e doutra muller que nos abriu a porta, pero que a volveu pechar en canto viu a cámara. Tamén hai cativos. Os rexistros estendéronse despois aos 2 negocios de compravenda que teñen nesa Nacional 550. No registro creo que non estaban presentes, creo, pero levaron, sí, documentación e cousas. Incluso traían cans para registrar. Hoxe o movimento segue, van retirando os coches despois de inspeccionalos para quedar baixo custodia do xulgado. Din fontes oficiais que están ante algo moi serio. Os caudais que levan os ríos galegos moi por riba do habitual afectan os ecosistemas fluviais. En apenas un mes comeza a temporada de pesca que estará, sen dúbida, condicionada por esta circunstancia. O incremento do caudal, a maior turbidez da auga e a forza das correntes están a alterar o equilibrio dos ecosistemas fluviais. As choivas das últimas semanas provocaron que moitos ríos galegos presenten niveis moi superiores aos habituais nesta época do ano. O Avia, o Miño, o río Arnolla e mesmo o Arenteiro van demasiado crecidos. De feito, xa se desbordaron por fora moitas veces e van bastantes cheos de maleza e de troncos, claro. Os expertos alertan de que máis auga non sempre é positiva nesta época. A subida de caudales é moi importante para a limpeza dos ríos. O que pasa é que, bueno, neste caso veo un pouquiño tarde, era máis conveniente que viñera máis pronto. Chovera entre noviembre, principios de diciembre, e, por exemplo, agora en febreiro, por aí. Bueno, se chovera en enero, que chovera máis ou menos normal, pero non como está facendo. Cando os ríos baixan tan fortes durante períodos prolongados prodúcense cambios importantes no fondo e nas marxes, con arrastres de sedimentos e perda de zonas de refuxio para os peixes. Desove normalmente entre diciembre e enero, bueno, a veces pode ser en febreiro, pero o problema está que desoban e despois o río con estas tormentas arrastra lodo e pedras e de todo eso, e onde está o huevo pousado na freza, pois estropeo. Para a reprodución da troita, o que máis se bota de menos non é a crecida do río, senón as presas do regadío. Iso mantiña un nivel de agua permanente prácticamente durante todo o ano. Entón, cando era a época de desove, a troita iba a desovar. Tiña unha ventaxa moi grande despois que ese alavín xa se iba metendo nas pozas fondas, no que eran as presas. Entón, aí estaba moito máis libre de depredadores. As enchentas tamén preocupa aos pescadores deportivos que observan como o estado dos ríos pode condicionar o inicio da próxima temporada. Chove moito, sube moito caudal, normalmente suspendense os campeonatos porque há un riesgo que che marche alguén polo río abaixo. Entón sería bo que non houbera moito caudal de río. Ríos cheos de auga e esperemos tamén de troitas. O primeiro campeonato de pesca será o 28 de febreiro e a pesca deportiva comezará o 16 de marzo. Na igrexa parroquial de Panxón en Nigrán están moi preocupados polas choivas. A auga e a humidade traspasou os muros deste templo votivo do mar e agora as pingueiras e a auga brotan das paredes interiores. A construción xa se sometera a unhas obras de restauración había uns meses. A piques de cumprir 100 anos, este templo votivo de Panxón en Nigrán foi e será un dos grandes proxectos da arquitectura relixiosa do século XX en Galicia, obra de Antonio Palacios. Pero as intensas chuvias dos últimos meses poderían estar detrás das filtracións da auga e as goteiras visibles non só nas súas paredes, tamén nas dúcias de caldeiros que se sitúan a ambos lados do corredor central, no propio altar e entre os bancos dos fegreses. Leva chovido tanto que isto é terrible, isto filtrase en todos os sitios, esta agua filtrase en todos os sitios. Que é unha pena que chova dentro, pero vamos, hai pouco estuveron arreglando, pero vese que con tanta chuvia este ano, pois
colapsa todo. Esta igrexa parroquial xa tiña problemas de filtracións e humidades, por iso tivo que someterse o pasado ano a unhas obras de mellora e restauración. Xa no forxado desta torre había humidades que agora traspasan muros e paredes e chegan ao interior. Creíamos que había quedado solucionado con las obras, pero ha empeorado. O párroco, que non quixo falar á Cámara, trasladou todos estes desperfectos a Patrimonio, que xa abriu un estudo. Preocupan as imaxes, sobre todo a da Virxe do Carme, a patroa desta parroquia mariñeira. O sacerdote que vai a facer, o párroco que vai a facer, ten que vir outra vez ou facer algo. A súa localización nunha lomba tampouco axuda. Suma xa moitos anos aguantando os azoutes invernais do Atlántico, pero agora, con tanta e tanta auga, moitos dos seus materiais, din, colapsaron. E o problema é que segue chovendo sobre mollado.